Ourense é a provincia española con menos fumadores, un 16% da poboación, segundo unha enquisa da Asociación Española contra o Cancro, que atribúe estes resultados ao traballo de prevención, sobre todo entre a xente nova. A maior parte dos fumadores concéntranse entre os 35 e os 64 anos. O 64% dos ourensáns non fumou nunca e un 17% deixou o hábito, o que sitúa a porcentaxe de non fumadores por riba do 80% da poboación. Toda la gente de mi entorno, la verdad que no fuman. Non se ve moito ambiente fumador nin pola calle nin nas terrazas. Se o din o estudo, pois non o vou rebatir, pero eu sí que vexo bastante xente fumadora. Eu incluído. Só o 16% dos ourensáns se recoñecen fumadores habituais fronte ao 20% de media en España. Eu son fumador e parece que dá un pouco de... que me vexan fumar parece que dá un pouco de apuro. Cada vez es más caro también, cada vez hai menos sitios onde podes fumar. A Sociedade Española contra o Cáncer usa estes datos para medir o resultado das súas estrategias de prevención, como os espazos libres de fume e as campañas dirixidas á poboación máis nova. Vemos que é o que pode disminuir un pouco que a población infanto-xuvenil comece ou retrasar o consumo. Os datos melloraron sensiblemente desde a entrada en vigor da actual lei antitabaco aplicada desde 2011. Uns 10.000, 12.000 pacientes na provincia de Ourense disminuíron o tabaco e agora actualmente temos en torno aos 51.000 pacientes que fuman, xente que fuma a diario. Polo tanto, temos que seguir avanzando. En pleno proceso da aprobación da nova lei, apelan a unha ampliación dos espazos sen tabaco, responsable do 30% das mortes por cancro.